Rescate de película nunha canteira abandonada de Vilagarcía de Arousa. Os bombeiros tiveron que descender case 20 metros para socorrer un can que caera nun punto de moi difícil acceso. Iria. Si, o animal precipitouse ao baleiro nesta canteira de Cea e quedou suspendido nun saínte a 18 metros de altura. Os equipos de emerxencias lograron chegar a él usando cordas e técnicas de rápel. Un rescate espectacular, de película, que por desgraza non tuvo final feliz. Cando chegaron a él, o animal xa morrera e só puideron levantar o seu corpo. O can paseaba co dono á tardiña nas inmediacións desta canteira abandonada de Vilagarcía. Por motivos que se descoñecen, o animal escapou e acabou caendo polo precipicio. Pois nos indica o lugar no que se produxo a caída. Se observa que o can está a uns 18-20 metros de altura nun saínte que hai da parede vertical desta canteira. Nun primeiro momento tentaron chegar ao can cunha escada dende a zona do lago, pero ao comprobar que non era posible, decidiron rescatalo dende o alto. O primeiro de todo sempre é buscar anclaxes seguros e unha vez a partir de aí, pois dous membros do servizo proceden a realizar un rappel, un descenso por estas cordas para chegar ao punto no que estaba o animal. A escasa luz que había no momento e o terreo esvaradío complicaron o rescate, que se prolongou durante máis de 2 horas. Malia o esforzo dos equipos de emerxencias, o desenlace foi triste. O can, un pitbull de 12 anos, morrera a consecuencia da caída. Está claro que sempre intentas salvar a vida dese animal ou desa persoa e cando non é posible xa, pois polo menos entregarlle o corpo ou a familia, vamos. Agardan que polo menos este vertixinoso rescate sirva para concienciar sobre o perigo que ten achegarse a canteiras abandonadas, onde un paso en falso pode custarnos a vida. Que son instalacións industriales, aínda que están no entorno natural e que pode haber riscos que non vemos, pode haber pozos que non vemos, os cantís poden estar esvaradizos na súa parte superior e temos que ter precaucións e intentar na medida do posible evitar estas zonas.